Para garantir a seguridade dos xulgados galegos, a Xunta está a implementar sistemas de videovigilancia en todos os partidos xudiciais. O reforzo das medidas de seguridade comezou nos xulgados das principais cidades, onde se sustituíron os vellos sistemas por outros máis avanzados. Agora, nunha segunda fase, esténdese a partidos xudiciais de menores dimensións, como é o caso do de Caldas. Empezamos unha segunda fase colocandas naqueles partidos xudiciais que teñen 2 xulgados e unha poboación dentro do partido estimada de uns 40.000 habitantes, non? É o caso que xa visitei fai 15 días, o caso de Lalín, é o caso de Caldas, acabamos de poñelo, seguiremos co Redondela, e outros xulgados, co Urcubión. En total serían 8 partidos xudiciais este ano. O incremento da seguridade inclúe outras medidas que tamén se irán poñendo en marcha nos vindeiros meses. Vamos tamén a seguir poñendo o sistema do que sería o escáner, o arco de seguridade, empezando tamén con ese orden, primeiro cas cidades, cos partidos judiciais de 4 e 3 xulgados. En total, este proxecto do Executivo galego rolda os 200.000 euros, pero o edificio xudicial caldense destinaránse 12.000. Aquí instalouse, creo que en total son 6 cámaras, unha cámara exterior, para cubrir o que é a fachada, e logo hai 5 interiores para cubrir tanto o que é a deambulación polos pasillos, a entrada, por exemplo, ás salas de vistas, que é o que máis interesa. Esas imaxes están visionadas, pódense visionar, en tempo real, por os propios gardas civis de aquí, que están aquí nas labores de vixiancia, como que tamén, antes o decía, estánse tamén podéndose visionar directamente desde Coruña. E ali na Coruña as imaxes son recibidas nunha sede do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, onde a Garda Civil traballa as 24 horas do día todos os días do ano.